Os deputados provinciais Luís Aragún de Ángel Moldes e Luísa Piñeiro compareceron ante os medios para denunciar que a Deputación de Pontevedra esperou ao último momento no que os concellos presentan os seus proxectos para optar ao último plan provincial de axudas e facer así modificacións importantes nas súas bases. Este lunes nas comisións informativas se aproban estas modificacións. Modificacións que os concellos non coñeceron ata, ata onte, que foi publicado eh, no propio BOP e dous días despois eh, de que matasen o prazo para presentar os proxectos. Quere decir que rematou o plazo e despois sale publicado no BOP que había esas modificacións. Catro modificacións son as que crisparon os populares e polas que manifestan estar a espera de ver a quen favorecen e que concellos serán os destinatarios das axudas. Que eu quero ora esperar a esa resolución destas bases, desta convocatoria, a ver quenes son os concellos que van a levar estas estas financiacións para estes para estes proxectos e que bueno, que como ven, empezaba e así quero rematar, creo que a corporación desde os anos todas da historia que leva a Diputación de Pontevedra que máis está dando a espalda aos concellos. Por iso, dentro das filas populares piden que se paralice este proxecto de axudas para os 52 concellos de menos de 20.000 habitantes da provincia e que volva a comerzar de novo. Unha petición coa que a presidenta da Deputación, Carmela Silva, non está de acordo. Ademais, a presidenta provincial aprobou a ocasión para cargar contra o anterior goberno do Pazo Provincial. A modificación de as bases simplemente que contemplan é pasar de 6 millóns a 18 millóns de euros exclusivamente, non afecta para nada a ningún dos proxectos presentados. Xente detestable, vergonzoso que facía o Partido Popular, con libre designación a dedo dos proxectos neste territorio chamado Pontevedra. Hai concellos que teñen seis campos de fútbol de herba sintética, que teñen dous pabellóns, que teñen auditorios, que teñen concellos que parecen palacios, que teñen centros de día, etc., etc., todos gobernados polo Partido Popular. Silva defende que as bases son claras e obxectivas e lamenta que os caciques chamen o que les son a xente transparente.